Ben, despois de tanto falar, que ben nos vai vir un aperitivo saboroso en Chantada. Unhas vacas moi felices dan o leite co que se fai o mellor queixo azul. Unha delicia que probou a nosa compañeira Alba Lea. Vacas Jersey para facer queixo azul. Por qué? Cando decidimos montar a queixería, decidimos que todo forse diferencial, non? E buscamos unha raza que nos aportara carácter no leite, a parte de rendemento, porque teñen un rendemento alto. E, bueno, é unha raza que se presta moi ben para o pastoreo, son moi voraces, pesan pouco, desplazanse ben. Canto pode producir unha vaquiña destas ao día? Falamos de que estas vacas, facendo prácticamente 7 meses sin concentrado ningún, pois móvense en torno aos 4.000 litros por vaquera. Un pouquiño máis delgadas ca esa rubia galega. Será porque comen menos? No, é porque é unha raza leiteira. As razas leiteiras normalmente tende a pegarse pouco a carne a elas, son animales máis descarnaos, sería como unha frisona, pero con outro color e máis pequena, lóxicamente. Mentres deixamos a Ricardo que coide das vaquiñas Jersey, nos imos ata a súa queixería a ver como se elabora este queixo tan rico. Son os lingotes de ouro de Chantada. Cal é a diferencia entre facer o queixo co leite da vaca Jersey ou o leite da vaca frisona? Bueno, no caso da vaca Jersey é unha vaca que dá un leite con moita máis grasa e moitísima máis proteína, que ao final a grasa e a proteína pois tamén lle aporta carácter ao queixo. E agora o que están facendo é moendo a cuajada para que despois cando se moldee queden uns buratiños entre cada gran e neses buratiños despois cando entre o oxíxeno van a salir o penicilium azul e os peliños do penicilio. Sempre asociamos como o mofo con algo malo, como con comida pasada que xa non vale, que está caduca. Neste caso é a mellor parte, non? Evidentemente. Según a lenda, o queixo azul se descubriu porque un pastor deixou unhas covas de Roquefort pan con queixo e cando volveu un día tiña moita fame, estaba o pan enmoecido e o queixo azul. Como tiña fame, comeuno e estaba bon. Que vai gañando neses días, nese paso do tempo? O que vai adquirindo durante todos estes 30 días é cremosidade e perdendo ese sabor máis láctico e esa acidez que é normal nos queixos xóvenes e gañando outros sabores e outras texturas que despois vamos a apreciar no paladar. É un queixo que soporta ben o frío e o calor? Quere estar atemperado para estar bon, pero se fai moitísimo calor se oxida empeza a subir os toques do penicilium e o sal, entonces vai a estar moito máis forte. Pois eu de tanto falar del quero probalo xa, pero antes facemos unha paradiña na manteiga, pareceche? Vale. Este produto sabe como os das nosas aboas, de a manteiga realmente auténtica. E ten unha pinta que iso hai que estar aquí para velo. Sí, moi, ademais un leite así como moi amarillo, moi de auténtica vaca, boísima. Que sorte temos que imos degustar o queixo azul e tamén a manteiga. Por onde empezo, Ana? Por a manteiga. Por a manteiga? Do máis suave ao máis forte. Vale, veña, vamos probar.